O Escuadrón de Vixilancia Aérea número 10 celebrou unha das súas citas máis significativas do ano, a festividade da Virxe do Loreto, patroa de aviación. A unidade reuniu autoridades e persoal militar nunha xornada de condecoracións, homenaxes e lembranza. Hoxe, o Escuadrón da Vixilancia Aérea número 10, con base no Barbanza, celebrou a súa tradicional festividade da patroa, a Virxe do Loreto, protectora de aviación. A xornada reuniu persoal militar, autoridades civís da comarca e representantes das Forzas Armadas de toda Galicia. Os actos comezaron cunha misa na capela da unidade. A continuación celebrouse o acto principal, presidido polo xefe do EVA 10, o comandante Javier Marcos Barreiro, no pabillón polideportivo do Acuartelamento. Durante o acto impuxéronse diversas condecoracións, 2 placas da Real e Militar Orde de San Hermenexildo, cruces ao mérito aeronáutico e medallas de constancia no servizo a oficiais, suboficiais e persoal de tropa. O comandante dirixiuse ao persoal cunha locución institucional e, posteriormente, rendeuse homenaxe aos caídos por España. El trabajo de decenas de miembros de este escuadrón, cocineros, protección a la fuerza, administración, informáticos, sanidad, automóviles y nuestra galería de tiro hacen posible que se sustente y se mantenga la operatividad. Como en cada patrona, se han impuesto diversas condecoraciones y se han concedido varios diplomas. Estas merecidas recompensas reconocen la constancia en el servicio y conducta intachable del que la recibe, así como los méritos, trabajos, acciones, hechos o servicios distinguidos. A todos, mi máis sincera enhorabuena. A xornada reuniu numerosas autoridades locais do Barbanza e de Noia, así como mandos militares de toda Galicia. Un dos momentos máis destacados foi a fotografía grupal do 40º aniversario do EVA 10. Para pechar os actos celebrouse un viño de honra no comedor xeral da unidade, no que participou todo o persoal. Unha xornada de celebración e lembranza que marca o inicio ao calendario de actos do EVA 10 para o novo ano.